10 última pregunta oral do BNG, señora Queixas, sobre a estatua dos Irmáns da Lixivia. Grazas, alcaldesa. Por que non cumpre o goberno local o compromiso adquirido coa familia para honrar a memoria dos Irmáns da Lixivia? Grazas, señora Queixas. Quero comezar por ser absolutamente claro. Non só hai un compromiso do goberno municipal coa familia e co monumento aos Irmáns da Lixivia, senón que ese compromiso está a cumprirse con total responsabilidade e rigor. Señor Castro, 5 anos e medio. 5 anos e medio. Incumprindo con Selva García o acordo adoptado en Xunta de Goberno local. E todo este ano 25, incumprindo aquí, neste espazo, coas sucesivas iniciativas que trouxemos sobre este tema desde o BNG, no mes de xaneiro, no mes de marzo e agora no mes de decembro. O 1 de xullo de 2020, vou refrescar, a Xunta de Goberno local aceptou a doazón dunha escultura da autoría do prestixioso escultor Ramón Conde. Unha escultura pagada e doada ao Concello da Coruña por Selva García, a sobriña dos 3 irmáns fusilados en 1936 no campo da Rata, Jaurés, Bebel e France. A filla de Pepín, o 4º irmán e o único sobrevivente daquela barbarie fascista posterior ao golpe militar. Un xesto xeneroso por parte de Selva García a procura da necesaria reparación da deshonra familiar e a restauración da dignidade colectiva que lles debemos a estas 3 vítimas do franquismo máis sanguinario e represor que campou na Coruña daquel tempo. Canto tempo máis ten que pasar, señora alcaldesa, para honrar as vítimas e tamén as súas descendentes? Por que 5 anos despois de aceptar o goberno local a doazón da escultura e de lle ter, ademais, notificado a Selva García a localización na rotonda da confluencia do Paseo Marítimo con Santo Amaro, a escultura segue pechada 5 anos e medio despois nun almacén de Madrid e este espazo tan simbólico e comprometido xa está agora ocupado por outra escultura. 5 anos e medio despois, que lle impide ao goberno socialista e autodenominado progresista cumprir coa reparación da dignidade persoal e familiar dos Irmáns da Lixivia fusilados en 1936? Que lle impide cumprir coa actual Lei de Memoria Democrática na Coruña? Que gañan os valores democráticos mantendo escondida nun almacén unha escultura que honra a reparación deses valores a través da honra, da memoria e da dignificación desta? Por que 5 anos e medio despois permiten que Selva García, filla e sobriña desta memoria que a todos nos interpela, viva con decepción e na tristeza de que aos seus 85 anos non poida, se cadra, chegar a vivir para ver a escultura instalada como memoria na pel tatuada desta cidade? Por que non lle permiten fechar a ferida que acompaña sempre os familiares dos represaliados? A través da familia e tamén dunha nota de prensa desta semana, parece ser que o goberno de Inés Rei está a buscar outras ubicacións alternativas e unha aparente solución. Tamén sabemos que algunhas das propostas que teñen feito non cumpren a vontade de Selva García. Simplemente pide que sexa un lugar visível, que realmente sexa testemuño da memoria da cidade e próximo ao lugar onde foron fusilados os 3 irmáns. De non ser así, a súa decisión sería incluso chegar a depositar a escultura no cemiterio da Recoleta en Bos Aires, algo que non podemos permitirnos na Coruña. Desde o BNG rogamos oralmente en seños plenos de xaneiro e de marzo deste ano que o goberno local cumprise este acordo e rematando agora 2025 o goberno de Inés Rei aínda non o fixo. Segue a fallarlle a reparación da memoria dos Irmáns da Lixivia, a necesaria cicatrización da ferida de Pepín, o irmán sobrevivente da masacre fascista e da súa filla Selva García, promotora da escultura, e segue a fallarlle a convicción democrática da cidade da Coruña. Por iso, após 5 anos e medio de retraso, hoxe desde o BNG exixímoslle, alcaldesa, que lle poña fin a esta débeda pendente. Non hai ningún aspecto técnico, como teñen dito, que poida xustificar este desprezo. Polo tanto, a pregunta é clara e contundente. Cando e onde vai estar ubicada a escultura que honra a memoria dos fusilados após o golpe militar do 36 dos Irmáns da Lixivia? Bueno, en primeiro lugar, creo que o que compre facer
é unha análise do que sí que se ten feito, non e moito por parte do Goberno da nosa alcaldesa neste caso. Pártese dunha afirmación categórica que non comparte este concelleiro de que o Goberno municipal, presidido pola nosa alcaldesa, non ten feito nada neste asunto, o cal é manifestamente falso e supoño que partirá dun descoñecemento, non lle presupoño ni moito menos mala fe. Entón eu creo que convén facer un relato claro, conciso, de que é o que se fixo. Antes falaba de responsabilidade e rigor, e precisamente diso é do que se trata e o que se ten feito, non? Eses principios teñen presidido a actuación do Goberno municipal neste caso. É un proceso, efectivamente, desta estatua que require incluso unha gobernanza multinivel, non? Porque se precisan, efectivamente, da autorización tamén de outras administracións, en concreto de Patrimonio da Xunta de Galiza. Acadouse un acordo coa familia García Pome sobre a ubicación definitiva da escultura. E, ademais, se acadou non verbalmente, senón cun documento avalado pola propia familia que donou a obra. Estamos a falar, neste caso, en concreto, do Parque Carlos Casares, próximo á antigua prisión provincial, á Torre de Hércules e ao Campo da Rata, que responde precisamente a un dos criterios que guiou toda esta actuación e este acordo coa familia, que é dotar a esta estatua dun lugar cun significado histórico e simbólico. Pero tamén había que conciliar isto coa protección patrimonial, evitando riscos legais e técnicos no caso do noso monumento Patrimonio Mundial da Humanidade, a Torre de Hércules, que a min personalmente gústame máis chamar a Torre de Breogán, enténdaseme ben. Eu creo que non é cuestión, efectivamente, de que non se fixese nada, senón de que se fixo con responsabilidade e rigor, como decía. O emprazamento inicialmente anunciado tiña problemas, efectivamente, de cumprimento dos requisitos técnicos e patrimoniais derivados da propia normativa da UNESCO, e a Torre de Hércules, enténdaseme, Torre de Breogán, creo que require dunha protección que non podemos soslayar. A legalidade, efectivamente, presidiu toda e cada unha das actuacións, e ten que ser así, porque non podíamos poñer en risco nin a obra, nin a escultura, nin, obviamente, ese patrimonio da humanidade. Estamos rematando, efectivamente, esta tramitación, na espera, que supoño que será breve, do informe favorable de Patrimonio da Xunta, na planificación técnica da escultura e na organización económica e logística do seu traslado. Quero dicilo claramente, traballouse efectivamente con un rigor e traballouse tamén con responsabilidade no cumprimento da legalidade. Puderon superarse as limitacións, os condicionantes, mellor dito, técnicos e legais para buscar a mellor ubicación, e creo que finalmente se conseguiu, conciliar cuestións que son moi importantes, que é a visibilidade, a dignidade, o significado simbólico e histórico do emprazamento con respecto ao noso monumento Patrimonio da Humanidade. O acordo está aí, a planificación tamén, e efectivamente en breve podemos contar con que esa estatua sexa por fin instalada e se dé cumprimento a, neste caso, un aspecto fundamental da memoria democrática que a todos nos obriga, que é a reparación das víctimas. Moitas grazas. Moitas grazas ao